Este vídeo é para orientar de como e cando usar as mascarillas de confección caseira. Ante a falta de mascarillas homologadas, as mascarillas de confección caseira pode ser unha opción, advertindo a falta de evidencia da súa eficacia e que un mal uso pode ser perjudicial. Vostede non debe usar a mascarilla de confección caseira se está diagnosticado de síntomas de coronavirus. Nese caso, siga as instruccións do seu médico ou enfermera. Tampouco debe usar a mascarilla se está a cuidar dun posible caso. Nese caso, é mellor unha mascarilla homologada. As mascarillas de confección caseira poden ser de utilidade en espacios pechados, mal ventilados e con aglomeracións que dificulte manter as distancias de seguridade. Para colocar a mascarilla de confección caseira, primeiro temos que ter un bo lavado de mans, ben con sabón ou preparación alcohólica. A continuación comprobaremos que a mascarilla non estea sucia, non estea húmeda e non estea defectuosa. Se non reúne boas condicións, usar outra. Para a colocación da mascarilla, ajustaremos a cara cubrindo nariz e boca. E non manipularemos para evitar a contaminación das mans. No caso que por accidente toquemos a mascarilla, lavar inmediatamente as mans. Para retirar a mascarilla, colleremos polas gomas detrás das orellas e o arrosaremos o lixo ou para lavar. E posteriormente limparemos as mans. No caso de querer reutilizar a mascarilla, antes de lavar, primeiro limparemos as mans. Retiraremos as gomas de detrás da orella, como explicamos antes, e a doblaremos de parte que a parte contaminada quede pregada hacia dentro, evitando o contacto con outras superficies, e guardaremos nun sobre de papel. E lembra, as principais medidas para protexer a túa saúde son unha boa e frecuente hixiene de mans, evitar tocar a mucosa dos ollos, nariz e boca, manter a distancia de seguridade de 2 metros, empregar paños desbotables e usar o cóbado ou tusir ou esbirrar.